moi boas. Estamos en Vilagarcía. Toca participar na carreira nocturna Concello de Vilagarcía, percorrido de 10 km. A ver que tal sale, porque veño de participar onte na carreira de Marín. Bueno, xa temos o dorsal, comezamos a cantar, que falta media hora. Bueno, o objetivo para hoxe será basicamente intentar acabar decentemente. Ainda me doen as pernas de onte, e agora cantando estou nadando xa, así que non creo que faga o tempo do ano pasado, que foron 36... Bueno, estará saliendo por aquí arriba seguro. A ver, que se fago 37, 38, eu creo que xa me podo dar por contento. Vamos a acabar de cantar e xa pa liña de salida. A miña dereita hai unha boda. Creo que ahora cando cabe vais tomar yo gin tónica aí.
aquí o que foi a nocturna de Vilagarcía. En canto ao meu resultado, acabei de 20 e décimo da categoría con un tempo de 37,42 minutos. O resultado non está nada mal, sabendo que viña do día anterior correr a máis 10 Marín Manuel Rosales. En canto á organización, ben, avituallamentos intermedios con auga, o avituallamento final era unha bolsa con auga, acuarios, barrita enerxética e froita, e de agasallo deronnos esta camiseta técnica. Algo que non me gustou e que para min foi un fallo grave foi anunciar que o carón da saída se podía aparcar, cando mínimo 2 horas antes da proba xa non che deixaban pasar, que foi o que me pasou a min. Cheguei sobre as 8 da tarde e a carreira era as 10:30 e tiven que dar voltas para aparcar cando no suposto parking había sitio. Non quero imaginar a xente que chegou con menos tempo de marxe. Agora veñen unhas semanas de descanso que me van vir ben para adestrar e preparar os seguintes obxectivos. E xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.